Non soamente Boiro, senón toda a comarca do Barbanza están hoxe de loito tralo falecemento dun dos empresarios de referencia no mundo da conserva. Jesús Alonso falecía esta tarde aos 92 anos de idade. A pesar de que levaba tempo retirado da vida pública, a nova do seu pasamento causou unha gran conmoción entre a sociedade barbanzá, dada a relevancia de Gealsa, grupo conserveiro que fundou a finais da década dos 50 no seu Boiro natal. Con gran esforzo e visión empresarial, conseguiu posicionalo como unha das principais empresas conserveiras a nivel internacional, líder mundial en manufacturación de atún con presenza en 3 continentes e dando emprego a máis de 2.000 traballadores. Aínda que dende o ano 2015 o seu fillo Jesús Alonso Escurís asumía a dirección do grupo, o seu fundador nunca se desvinculou por completo da actividade empresarial e ata hai uns anos seguía a participar en numerosas actividades relacionadas co grupo conserveiro e mesmo visitaba con frecuencia a factoría emprazada no Porto do Bodión. Alonso deixa a súa pegada non só na vida empresarial, senón tamén na política, posto que foi alcalde de Boiro entre o ano 1995 e o 2003. Tras a nova do seu pasamento, o Concello declarou 3 días de loito oficial, dende o sábado ata o luns, durante os cales as bandeiras dos edificios municipais ondearán a media asta. Os seus restos mortais están a ser velados no tanatorio Santa Eulalia de Boiro.